mañán, a estas horas, en Galicia estaremos todos e todas moi pendentes do eclipse total do amor. Ou non, do eclipse total da lúa sobre o sol. E nós, no Voltas co Prato, con estes dous maravillosos cociñeiros que temos aquí, que poden sacar xa as gafas porque non se está vendo o eclipse. Está ben, Begoña? Sí. Sí, parece Stevie Wonder. Mira Xulio, mira Xulio. Xulio. Eu non oio nada con estas gafas. Bueno, con estes dous cociñeiros que temos hoxe aquí, vamos facer un menú como nos gustaría para mañán. Como facemos en Galicia. Un menú de qué? De festa, un menú de ir de picnic, un menú de ir de eclipse. Así que moi atentos e atentas, quedade con nós na Televisión de Galicia, porque imos ver o que nos trae Amparo de Zas. Hola, son Amparo de Zas. Mañán é o día de eclipse de sol. Imos pasar o día fora. Levamos merenda, tortilla, chorizos, chulas, fruta e agua. Gustaríame que eses cociñeiros, que son tan bons e famosos, que me deran novas ideas. Saludos todos os amigos e conocidos, especialmente para a familia do amigo e compañeiro que nos acaba de deixar, Braulio. E estaremos aí para velo. E hoxe nós... Que bonito, eh? Quedoume ben, verdad? Pois improvisado todo. Pois, E hoxe nós imos facer explicar. comida, imos facer receitas para levar a velo o eclipse, porque vai estar ou na praia ou na montaña, vai estar vendo perfecto ali ao fondo do horizonte, e queremos cumplir con vos e con Amparo de Zas. Xulio Mato. Pois Amparo quere tortilla, voulle facer tortilla. Sempre protección, sempre coas gafas, coas lentes. Sí, moi importante, eh? Da galega. Eu fixe un curso outro día sobre eclipse. Sí, curso de eclipse. Sí, quedou unhas señoras desas que estudian os eclipses. Vale, unha eclipsóloga. Astrónomas. Que non astrólogas. Non astrólogas, astrónomas. Veña, vamos a facer unha tortilla. Explico o de eclipse? Sí. No, vou facer unha tortilla. Vou facer unha tortilla e vou dar unha volta. Despois explico o de eclipse, que é moi interesante. Pero voulle dar unha volta, voulle botar chistorra e queixo, que esta vez non vai ser galego, que os galegos están moi bons e sempre defendemos os galegos, pero vamos a meter un brie, un queixo un poquinho diferente. Está moi rico tamén. Algo bo terán que ter os franceses tamén. Algo. Como dixeches, au revoir. Au revoir, Mbappé. Xulio Mato vai facer unha tortilla para levar mañán velo eclipse. Rechea, moi rica. Rechea rica, con chistorra, con queixo brie. E Begoña Vázquez, que hoxe ven moi contenta, que vai facer? Sabes por qué? A ver, conta. Por que facían os peregrinos cando iban de camiño a algún lado? No tubar de camiño a ver o eclipse, non? Sí. E os peregrinos en que transportaban os guisos de carne, os guisos de polo e todo eso? En que o transportaban os peregrinos? Sí, tú sabes isto. Nunha empanada. Dentro dunha empanada. Non me fastidio. Entón, que vou fazer eu? Unha empanada. Non che fan falta nin culleres, nin tenedores, nin nada, directamente. Levas o cachiño, tracatrán, unha servilleta e xa está. E as gafas. E as gafas. Moi importante. Pois preparadevos. Despois vos lo explico. Preparadevos, porque isto é como escoller entre mamá e papá, Empanada ou tortilla, na Voltas co Prato para ver mañán o eclipse. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. Vamos alá. Tómalo, aí está. Vamos alá. Primeiro vamos a dar fuego. Vas a amasar. Vou amasar. Vas facer unha das túas famosas masas. Vou facer unha masa, sí. Moi guai, ademais, esta. Mira, porque Vale. nunca a fixera e a verdad que me gustou moito. Ingredientes. Sal. Fáltame un huevo. Tes dous. Necesitas outro? No. É Vale. para outro huevo é para pintar. Vale, entón, ingredientes. Vamos a sacar un pouco de Un fariña. kilo de fariña, Sí, un chisco de sal, sí. yogur. Non leva levaduras neste caso. Non leva lévedo. Non vai facer falta lévedo. Pero sí que lle fai falta sempre un poquinho de repouso todas as masas, ben no Vale. sabes. Aceite, ovo. Aceite, ovo e yogur, neste Vale. caso. Vale. Esta nunca a fixera. Entón, provei a facela. Nunca fixeras este tipo de masa? Non. E vai a facer hoxe para levar mañán o eclipse mal feita? Eu testeo as cousas. Cando testeaches ti de que, ó? Xa teño unha feita. Xa a provei. Está O tú bo. que pensas? Está bo. Está buenísima. Estaba giso do camiño. Sabe a giso, sí, do camiño. Sabes por qué? Por qué? Porque esta empanada sí que é galega. De verdad. Non como o queixo. É de temporada, De temporada total. Mira o que teño aí encima da mesa. Vexo polvo, vexo pementos. Polvo, pementos, de herbón e queixo de arzúa. Que vai levar no recheo? Es que ves aí. Buah. Hai cebola? Non. Boa, non vai levar ni cebola. E xa teño o caciño con un poquinho de aceite para fritir os pementos, vale? É dicir, isto non pode ser máis actualidade. Nunca. Agora mesmo.
Sí, é moi difícil xa máis actualidade, A pleno martes de agosto, día antes do eclipse total, Sí. mas o eclipse na maioría de Galicia vais ver o 100%. A ti onde vas ver? Eu vou a León. Que dixo? Sí. Espera. Cada un ve o eclipse onde lle dá Vale, gana. espera. Eu quero ir a León, porque a miña irmá vive ali, entón vou ali. Escoita unha cousa. Que Levamos pasa? dando a matraca na televisión 6 meses con que hai que ver o eclipse en Galicia, con que vamos votar na televisión de Galicia. Mira, e levo ti- sin salir de Galicia, bueno, un mes, porque fun a Bilbao, pero... pero eu vivo en Galicia, e a miña irmá vive en León. Entón vas a ver a tua irmá Vou ver a miña irmá e aproveites para ver o eclipse. con ela. Con Claro, ela. exactamente. E ali vese 100% tamén? ou non? 100%, sí. Xa estás testeado. Eu non, pero ela sí. Ah, vale. Eu son máis libre albedrío, eu Vale. iría eu buscando. A xente da casa que nos chame, que nos siga no Instagram, en @voltascoprato, xa sabedes que aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Tamén imos subir estas para que as podades facer de cara ao día de mañán. E chamádenos ao 881 365 536. Por qué? Porque aí resolvemos dúbidas, todo o que queirades e ademais repartimos cartiños, Begoña, dos que che sobran a ti. Sí, a mí sóbrame, sí. Dos que che sobran a ti. Antes da hipoteca, ahora Nos estou damos fastidiada. os teus cartos, damos a xente da casa. Sí, os teus. Tú sí que estás forrado agora, que non... A ver, que... Non compraches nada. Non. Pois por eso estás todo amasado, todo. No, está todo invertido. Está todo amasado, mira. Todo. Xa está a masa. Vou te dicir unha cousa, igual Que? fago un sorteo. Que te parece? Ti. Podo contar, non sei se podo contalo ou non. Home, se Pero vou va- facer un sorteo Vas para facer un dúas sorteo persoas. ti? Sí, eu. Vale. Para dúas persoas, que veñan comer ao meu restaurante. Como? Espera. Gratis. ¿Cómo? Gratis. Para. No, non pinchedes as súas mãos, pinchade para aquí. Vas facer un sorteo Sí, nas túas redes nas miñas redes, sí. para que a xente vai a comer gratis Sí. ao teu restaurante. Mira, Dúas voulle pedir ao persoas. meu equipo que o poña xa. O teu equipo. O meu equipo. Miguel, pon xa, pon aí, sube a Atención. Sube a publicación. Despois o millonario son eu, ela sortea unha cea ou comida, non? Unha o que cea ou queira. comida, o que queira. Para dúas persoas no regueiro da cova. Sí. E dille ao seu equipo que o suba ao Instagram. Claro. Que participe todo o mundo que queira. Vámoslo poñer tamén, podemos poñelo nas nosas redes, directora? Sí, vale, pois poñémolo tamén nas nosas redes sociais, para que o Veña. vexe todo o mundo. Veña, Vale? eu doulle un like. E nós damos un like, e nós non podemos participar. No, vos igual tedes que vir a traballar. Home, ostras. Pero, Pode vir a axudar un día. pero isto é de verdade, o sea, pode participar a xente. Pode participar a xente, quen queira. É moi fácil, solamente hai que seguir as instruccións e xa está. Señoras e señores, Begoña Vaz que ten un sorteo activo nas súas redes sociais para ir comer pola cara ao regueiro da cova, así que participade de amor. Imos con Xulio Mato. E ahora quen compite con eso? Agora, no, digo eu que o que podemos facer agora Pois eu, nas miñas redes vou poñer... regalar tortillas. No. Eu vou dar unha charla sobre eclipses no regueiro da cova tamén. O día da comida de Begoña. O día da comida de Begoña. Non é unha broma. Damos unha non é charla broma. sobre eclipses. Non, eso é unha broma, pero voulle dar un like, eso. Eu tamén. Ostras, eso é un regalazo, E voulle mandar Un a sorteazo. xente, vai que mandar a xente para que participe. Ese é un regalo a nivel da follaza aquela de bacalao que sorteamos, Ese foi o sorteazo, Pois eu non sei se será mellor este. O sorteazo, Además non é no novo regueiro da Copa. Claro, the new one. Vale, veña, Xulio, dale. Tortilla, mira, 5 patacas. Bueno, a pataca aquí cada un corta como lle dá a gana. Pa tortilla, vale? Vale. Eu, neste caso, corto así finiña, ves? O corte que lle chamo de tortilla. Camasá. En serio, eu chamo así. Chama yo corte de tortilla Bueno, o corte mira. pa tortilla. Pa tortilla. Bueno. No, pero hai quen a escacha, hai quen a fai en... Bueno, hai moitas maneiras de cortar. A mí gustame así finiña, por qué? Porque eu dolle caña ahora, mira, poño o lume a tope e tapo a pataca. Claro, teño unha pregunta. A ti que pataca che gusta pa tortilla? Nova, vella, algunha variedade? A Kennedy? A mí normalmente gustame a Kennebec, Sí, a Kennedy, non é a Gustame a Kennedy e gustame a agria tamén pa tortilla, Vale, pero... Pa tortilla a mí casi me gusta calquera, Sí. Casi me gusta calquera. Queda máis bonita unha pataca se xa amarilla que a blanca, pero a blanca tamén me gusta pa tortilla. Me gustame todas. Non son maniático, Non nos arranxou nada. No, que eu non digo que se son as mellores que peores. Cada un, pa gusto están as patacas. Como che pasa a ti cos pementos? A mí exactamente igual, tamén me gustan todos. Os verdes, eres máis de verde. Sí, tamén me gustan todos os de aquí, quería decir, que aquí son verdes, hasta que se poñen vermellos. Por que lle das caña e tapas a terteira? Para acelerar a cocción. Vale. Non hai trampa hoxe, vai en tempo real. Porque eu teño escrito a xente que di eu fago unha tortilla espectacular, lévame 1 hora e media. Digo, carallo. Xa pode estar boa. Claro, pois non quero saber canto che levan os callos. Claro, xa pode estar boa a tortilla. Entón, vámola a facer en media oriña, vai estar a pataca pochada, ben pochadiña,
incluso a vamos deixar dorar un pouquiño despois e vamos facer unha tortilla Mira, super que está dando caña, Claro, eso é como... Eso é unha máquina. Veña, va. Bueno, chistorra. Chistorra, que usámola moi pouco no programa, a min encántame a chistorra. En galego dice chourizo longo. Ah, sí? Chourizo longo. Bueno, pues esta é, en este caso, un chourizo longo de Navarra. No, atención, dime a directora, chourizo longo, en galego dice chourizo longo, dime, no, estou inventando. Bueno, pues mira, vamos a quitar Moito a tripa, gracias. vale? Facemos un corteciño así e vamos a quitar a tripa. Ah, E ti dirás, por que lle quitamos a tripa? Pois porque, para non atopala despois. xa, pero ao final eso é case como unha zorza. Sí, pero vamos a cortar en taquiños, eh? Vale. É como unha zorza, pero de chistorra. Chistorra ten unha preparación diferente do chourizo, Sí. senón sería chourizo longo. Sí, correcto, como dixetes. Bueno, que che digo a chistorra? Pois que a min, que me encanta, a miña filla maior tamén lle encanta, que probou na por primeira vez ali, no País Vasco xa sabes que fan os talos, Sí. que é unha torta de fariña de millo. E a chistorra recién feitiña con ese... E gustoulle moito. Buah, tolea por ela, eh? Eu tamén son moi chistorreiro. Eso ti que ti estiveches tamén en Navarra, dase moito, non? O sea, Sí. gustalle moito a xente a chistorra Ali a longaniza. chistorra inza. Da chistorra que hai ali, parece que inzou. Va. Que decías? No, é a chistorra máis a longaniza, non? No, a chistorra. Chistorra, na máis. No. Bueno, vamos chamar a nosa convidada hoxe a ver se lle gusta a chistorra, se lle gusta a tortilla ou non todo o que temos hoxe para ela. Para o Eclipse de mañán recibimos cun fortísimo aplauso a Amparo Cezás. Un aplauso para ela. Hola, Amparo. Hola. Que tal? Gañotas. Como estás? Moi ben, moi ben. Benvida. Tes as gafas para o Eclipse? Sí. As lentes? Sí, pero non son estas. Home, xa, ten que ser unhas moi oscuras, eh? Xa, Ti mire vale. que estean homologadas, moi importante. Vale. As da galega están homologadas, Sí, como non vale. podía ser de outra Moi maneira. ben, moi ben. Amparo, Sí. onde vas ver? Pois es posiblemente na casa. Pola tele? No, pola tele non no. veo na casa. Porque tes fin casi que se ve o... Sí. Está como Begoña, terratenente. Vamos con Begoña, veña. Arrímate aí. Vamos, mira, Bego. Hola, que tal? A Benvida ver, aquí. Begoña Vázquez, contelle que é o que vas facer a Amparo para que leve mañán, bueno, para que Vouche teña na facer unha casa. empanada. Vale. Unha empanada super galega Vale. da temporada. Vale. Ainda acaba de ser ahora mesmo a festa do pulpo do Carballiño. Sí. Este fin de semana. Entonces, pulpo, queixo de arzúa e depois pementos de herbón. Moi ben. Non vamos Que usar son? cebola. Que son, dos que pican ou non? Eu penso que son dos que están ben. Vale. Non suelen picar. Vale. Igual ven algún rabioso. Vale. Pero bueno, tamén nos dá alegría. Bebemos un poquinho máis de auga ou de viño Sí, do que tamén. teñamos a mão. Quitaches os rabiños? Sempre, desde Ah. que veu o señor... Eso foi no primeiro ano, eh? Foi no primeiro ano que me aterrorizou. leuche cartilla, eh? Leu unha cartilla ben lida. É moi ben feito, porque así tamén aprendín. Ves? Mira, ves que está o rabo quitado, pero non está o cu, eh? Sí, só É quitado a mao, Só o non rabo. cortado co coitelo. Bichillo. Voulle engadir un chisquiño de sal, non moito, porque depois voulle botar tamén un pouquiño a empanada. Vale, eu que fixen foi unha masiña un pouquiño diferente. É unha masa, que é unha masa feita con yogur, con aceite e un ovo. Non leva nada de auga. Un segundo. Amparo, algunha vez fixeches unha empanada sen cebola e con masa que leve yogur? Bueno, eu refrito boto e cebola. Sempre. Sempre. Ah, pero ela non digo, porque esta empanada non vai levar cebola. Bueno, pero vais a comer igual, Home, Claro que sí. Home, si, supoño. Vas a comer igual. A boca. Ao mellor incluso te No. gusta máis que con cebola. Bueno, Mira, vamos a hai que enseñar, probarla. vamos Hai a enseñar un truco para que non se nos pegue a empanada. Eu que fago? Botarlle así un pouquiño do aceite. Así. Se é unha empanada de guiso, suelo facelo tamén co guiso, co propio aceite do guiso, para que así tamén nos colle empapenos ben a masa con ese sabor. Está guai E ese depois un truco que pouquiño levan de fariña. Está guai ese truco que levan facendo en todas as casas de Galicia 200 anos. Neste caso, sí, pero eu hoxe vou usar fariña. Pero podes usar tamén pan relado. Co É pan verdad. relado queda crocante, É que eu moitas certo. veces o fago. Eso Pero faise así- máis na pizza, non? Non se lle botase Eu na tamén- miña casa nunca se fixo empanada nunha lata, sempre se fixo Nunha bandexa. nun cartón. Como metíamolo con suela, co forno de suela, iba directamente nun papel. Un papel grande. Facíase así no forno de pedra. Que curioso. Verdad? Por E que? agora, Porque- forza. Porque tedes forno de pedra, vos? Sí, de barro. Joder. Mira, isto non le veda ni nada, o que? Non fai falta. Con que repouso un pouquiño xa está.
Facemos caso logo. Sí, non fai falta levedar, porque non leva levadura, non leva nada que leve Ela levadura. é cociñeira. Sí, xo sei. Pero eu teño que preguntar, que me di a directora que lle pregunto. Quédate. No, No. non collas. Estaba sonando o móvil, Dixen, como che soi o móvil, vou che coller, pero... No, é que eu creo que era unha reserva para o restaurante. Sí. Que pena non collerlle. Como che sou outra vez, collémoslle. Vamos con Xulio Mato, venga, Vale. vamos para lá. A ver. Hola, Xulio. Hola, Amparo, ¿qué tal? Benvida. Moi ben, que tal ti? Por aquí, ven. Bueno, mira, estou preparando todo xa para a tortiña. Vouche facer unha tortilla. Unha tortilla? Vale, unha tortilla para levar mañá a ver o eclipse. Vale. Para levarnos para ter na casa, que ela vai no ver na casa. Para ver na casa. Sí. Bueno, pois para ver na casa, así, tela recién feita, non tens que andar carrexando. Además, Bueno, mira. Así xa non teño que facer. Carai, esas patacas, mira. mira. Dourando, Ves, témolas a tope e tapadiñas para que se nos frías. Teño 5 pataquiñas medianas aquí, vale? 5 patacas e vamos a usar 7 ovos e 2 xemas a maiores para que nos quede un poquinho máis melosa. Vamos a ver como vai esta, a ver se está xa casi. Ai, Dios mío. Xa casi está, falta un poquinho máis. Saca a pataca do aceite, mételle o dedo así. Home, non lle vou meter a man no aceite. Joder, pero se lle metiche a mão no aceite. No, saquei a pataca primeiro. Claro. Recordas todas as palabras. Que a pataca non está quente. Está quente, pero está máis quente o aceite. Mira. Bueno, mira, vamos a botar chistorra, que xa lle quitei a piel. Sí. Entón, a verdade é que cando lle quitei a piel, casi lle rozaba cañozas, que dixo, eso é zorza, pois parece. Sí, Vale, parece, pero como é outro tipo de recheo, e agora o que vamos a facer é cortala en trociños. Para que parezca máis zorza. Para que parezca máis zorza. Sí. Isto vámoslo botar cando a pataca casi este, vámoslo botar aí para que frita con él. Van a fritir coas Eso propias é. patacas, vale. Efectivamente, vamos a quitar parte do aceite para que non estropear todo o aceite. Mira, alguén máis, outra reserva. Colgados teléfonos, non se poden ter os teléfonos encendidos na televisión, por favor, Begoña, son como a ti. Son como a ti. Bueno, pois eso, chistorra e dentro vamos a meter queixo brie, que é este queixo que ven sempre con unha capiña de moho blanco, Sí, que é comestible, pero neste caso non nos interesa que este porque queremos que quede todo fundente o interior do... Isto que lle vas a botar todo? Toda? Toda. Ou non, botamos menos? Ai, ti verás. No, ti dirás. No, ti dirás. Que No, mandas ti. No, eu non mando, que eu non sei un coseñeira. Xa, pero valo probar ti, eu quero ganar. Bueno, bota yo. Todo? Bota yo todo. Pues toda. Amparo, Se queres, ainda pedimos outra. preguntar antes de mandar a zona de sufridores, cal das dúas levas? Ai, Pazás. eu por levar as dúas. Non, xa a muller, pero... Non hai problema. Enzaste dese eclipse total? Total de todo? Non, eu non estou enterado moito disso, pero Non. non creo. Despois explico eu, vou falar do Non eclipse. podemos explicar. Bueno, non te decides, non? Non, porque eu xa te digo, levaba as dúas. Pois vou-te mandar para a zona de sufridores, entón, Vale, para sentarte. vale. Un aplauso para Muy bien. Amparo de Zas, que está con nós no Volta ao Escoprato da Televisión de Galicia. Mañá, a esta hora, estaremos todos mirando o ceo. E que veremos? Pois depende, porque como estea nubrado, igual nos dá a risa, Nós, como vos galegos, queremos estar preparados e levaremos comida de romería. E claro, nesta sacrosanta ocasión, tocaba tirar de clásicos, tortilla ou empanada, papá ou mamá. É difícil sabelo, así que fagamos números. Betanzos, Saber, Viveiro ou Laro teñen festa da tortilla. Son catedrais, nas que ovo e pataca son venerados como merecen. Hai máis dunha dúcia de eventos no calendario e iso que non contamos festas do ovo fritido ou similares, que tamén hai unhas poucas. Por suposto, tamén botamos números coa empanada, e claro, ademais das de toda a vida, como a bandeira ou a Lleriz, atopamos ata 17 festas ás que hai que ir polo menos unha vez na vida. Así que a nosa conclusión foi que, vivindo en Galicia, gañamos todos. Xa nos contaredes como vos vai mañá, lembrade que haberá especial. Nós volvemos o xoves, mañá non hai a Volta ao Escoprato, pero o xoves volvemos estar aquí, así que moi atentos e atentas. Imos con Begoña que andaba aí a voltas coa empanada, a ver. Ben, Está un pouco acalorada. todo de maravilla. Veña, queixo de Arzúa. Vamos alá. Isto é unha obra de arte. É unha obra de arte. Por que te rís? Por que te rís? Antes dicías... Por qué? Que todo o mundo fai, que todo o mundo lle bota xa... É a xente que non fixo empanada nunca. Que está aprendendo. No, Que ve o programa. Pero quero que me digas por que é unha obra de arte. Xa verás que bonito queda, mira. Unha obra de arte galega. Rico no, riquísimo. Sí, sí. Mire, e agora xa lle botei o queixo de Arzúa. Agora voulle cortar o pulpo. Cortar a coitelo.
Home, para que te maten as polveiras. Por ahora ainda non me escribiu ninguna. No. No, Pois con toda a xente que che escribe, por si, ainda é un milagro, que non me dixera Ainda é ninguna. un milagro. Mira, mira. Xa así, xa vai estar bo. Vamos botar os dos rabos, porque aquí non pintan nada. Sabes que unha vez casi me... O sea, casi morro cun rabo dun polvo. E aposto que sei por o qué. Por qué? Porque atacachaste de moito. Non, era pequeno, estaba na feira en Arzúa. Sí. E eu comía os rabiños porque era o que de pequeno é o que che dan, sabes? O que lle Sí. gusta así aos cativos e tal. E foi por onde non era. Ostras, pasáchelo mal, non? Ostras, eu pasei mal. Pegou-me un verjallazo meu pai na barriga, botei no tubo fora. E dije, blimba, blimba. Aí foi. Aí foi o No, pulpo. pero... Puxime, No. sei que me puxen morao, Home, non, por Eu poñerte. non É unha vez cun cacho salchichón, que me pasou o mesmo. Mal asunto. E por último, despois do polvo... Pemento de herbón, e pois agora vámoslo a aliñar. Vamos a aliñar. Tú mira, isto xa, é que isto xa está bo así. Xa non fai falta máis nada. Casi nin metelo no forno, Diz que tes outra feita, non? Sí. Polo tanto, vai haber dúas. Vai haber dúas, sí. Mira, agora, un pouquiño de pimentón. Bueno, isto é como estar na feira do 8 ao do 22 en Arzúa. Mira, Claro, tal xa cual. verás que boa queda. Isto queda espectacular. E tardamos menos porque non temos que facer nin a cebola, nin temos que facer nada. Facémola por a mañá, levámola a ver o eclipse por a tarde. Perfecta, vai nos estar mallada. Non como unha tortilla, que igual che estás carallada. Sobre todo de chistorra. Xulio... Por algo? alusións, achégate aquí. Por alusións, achégate aquí, di. Unha tortilla escarallada, sei, cara. No, dixo que se podía escarallar. Tamén se pode escarallar esa empanada. No forno. Impossible. O pulpo fora da nevera tanto tempo non Está moi cociñado. vexo eu. Bueno, pataquiña, mira como vai. Esta Esta xa non empeza- bota tanta escuma, como a do outro día. Cala. Acordaste? Xa botas escuma de carai, eh? Sí. A do outro Por día que queres botou- saber sobre os eclipses? Mentre vou che contar o que fixen Ah, que aquí. quero saber sobre Mira, os eclipses? teño 7 ovos batidos aquí, con un poquinho de sal e un poquinho de pimenta, vale? E agora temos aquí as dúas xemas que ya vamos botar tamén. Quero saber si estes días, por exemplo, Sí. a lúa xa está pasando moi cerca do sol ou non? Non, non. Non sei. Home, estará, non sei. A ver, hai unha historia. Hai unha historia. Por que todo non hai unha vez ao mes? Ti sabes que a lúa tarda unha vez ao mes, o sea, tarda 20... En dar a volta. En dar a volta, 28 Correcto. días, perdón, 28 Vale. días. Por que non hai todos os meses? Porque as órbitas son distintas. Muy bien, ves, ti tamén fuches o curso. Bo, isto é de primaria. No, é de secundaria. Ba. A ver, Bueno, por eso pregunto que ahora, se están orbitando preto, debería estar... pois sabe Dios como están ahora mismo, non o sei, non che sei. Vaya curso fixetes. No, eu fixen un curso de eclipse, non de 2 días antes. De eclipse. Bueno, mira, queres saber por que lle boto 7 ovos e 2 xemas? Non, o sea, Pois porque 5 patacas máis 2 xemas fan 7 ovos. Eu fago o cálculo así, 5 patacas, máis 2 xemas fan 7 ovos. 7 ovos que é o que lle botan. Que é o que lle boto eu. É o E cálculo que iso fago. fai que estea máis melosa. No, as 2 xemas é o que fan que este Claro, melosa. ao Mira, botarlle 2 aquí xemas batimos, e agora o que facemos é con isto, escorrimos ben, non de todo, que vai un poquinho de aceite pa aquí, O sea, botaslle 2 E xa- xemas por riba ou xemas xa- ata completar as patacas que fajan o número de ovos. Pois se lo cree todo isto. No, eu veño enterarme tamén, Hombre, claro. Veño enterarme. Do eclipse, mira. Isto ano nadada. No, eclipse no, os huevos. No, eso foi unha coña. Ah, vale. O sea, fai unha coña sobre o serio, que é o que facemos aquí cociñar, e ainda por riba non sabe nada sobre o eclipse. Sí Moi que ben. sei. Que sabe? En Arzúa non vai ser total, igual que en Silleda. Non é total. No, é parcial, no. Home, teño aquí o documento. De eso nada. No móvil. Bo, Eu penso que non é total o 100%, É o 98. Sí, é verdade. No, É o 99 98. con 98 en Silleda. 99 con 98. vale, Xulio. É total de todo? É pues máis ou entón- menos igual que en Silleda. No, entón non é total, é 99 con 98. Bueno. Entón non vai ser total. Veña, termina de botar as patatas, que me estou poñendo nervioso. É que de verdade, pero por O qué? sea, é que de verdade, Que non é total de todo, home. Vale, home, sí. Vai se ver o anillo de diamantes, que se chama. Non se ve o eclipse total. Creo que entendes máis de tortillas. No, entendo máis de eclipses. Sei un montón, Sí. Termo unhas gafas por asistir ao curso. A nos aquí tamén na tele. Sí, pero xa non as quitaron. Begoña, que opinas da tortilla, Xulio? Eu opino que todo está ben. É gañadora ou non é gañadora? Vai ser gañadora, xa verás. A ver, Xa o verás, Begoña. Mira, vou Eu quitar confío aquí en ti. parte do aceite. E deixamos un pouquiño e vamos dar aí a chistorra, porque senón estropeamos moita cantidad de aceite. tira a vale? chistorra. E agora quero que lle expliques a Manoli Amaral, que está
todos os días, super pendente do programa, Manoli Amaral. O que é o anillo de diamantes do Claro, Eclipse. que che mandamos un bico moi grande. Quero que Xulio Mato che explique, Manoli, onde vai ver o eclipse mañá. Pois ainda non teño moi claro, porque eu quería ir á costa de Lugo a velo, que tamén se ve o 100%. Pero dá un pouco, igual está nubrado, Pero igual está nubrado. Entón, quería ir a outro sitio a velo, pero as miñas fillas queren ver enseguida cas amigas. Claro. Entón, onde vai ver Julio Eclipse? Porque non queren ver co pai. Enseguida, home, normal. Eu tampouco quería ver conmigo mismo. Vale, por Manoli Amaral. No enseguida. Un bico grande, gracias por vernos, que nos ve todas as tardes. Moitas gracias. Un bico enorme, porque 12 Manolis, 12 badaladas! E 12 eclipses, 12 badaladas. Estamos a free, É unha pasada, é un chisme histórico de mañá do eclipse, Sí, non nos vamos ver nunca máis, O último que vamos ver. No, creo que vai haber máis. No, ahora hai unha triada de eclipses, ves como fun o curso. Ves. Pero total, aquí en Galicia só vai ser este. Vale. Pois veña, deixamos a Xulio aquí coa súa chistorra zorza barata. Como ule isto? Barata, isto é carísimo, Ule ben. No, non é caro, non é caro. Vamos con Begoña Vaz. Eclipse total del amor. Tómalo. Chulo, Jaime, vamos. Eclipse total del amor. Vámonos. Vamos a bater un huevo. Mira, Vamos levar o eclipse. vamos Unha empanada de a bater un huevo a ritmo de... queixo, pimento e polvo. Bate E ahora, aí. aceite. Cho. Dai aí. Moi ben. Cha. Veña, quero que me Vamos alá. saques aí empanada, que a pintes. Vamos aí. Que deis bonita. Oh. Echa aparto isto. Bien. Ahora cortamos ya. Non me gusta que teñas o coitelo cerca de min. Xa che xin que este ano non che toca o caparte. Non te vou capar, home, non te vou capar. Pa qué? É gracioso que a empanada sexa redonda porque estamos acostumbrados a vela rectangular. Menos no súper. Pero tú nunca fixaches unha empanada... Ah, tú que che iba a dicir, que vas facer tú? Que vas facer? Non fixaches unha Sí. cuadrada, quanto máis unha redonda. Xa non sei... Mira, non lle volvo a facer caso á directora. E De nada coxe que me- quería facer unha cousa bonita. Que? Entendes? Quería facer unha empanada moi bonita. Que bonita. Bonita, bonita. Ah, mira que ben a dobras. Hombre, enseñoume miña mai. Por cierto, que miña mai quería che mandar un tomate Ah, e deixeino na casa. Como? No. Repite. Miña mai quería che mandar un tomate. Dixo, leva Marisol da Trepa. Quería che mandar un tomate. Vale. Dixo, No, me- queríache no, mandoume un tomate. Mandouche un tomate, pero eu deixeino na casa. Un tomate. Un tomate grande. Un tomate grande. Dice, leva isto a Fran. Claro. E Pero ti, deixeino na casa. Foi no, querías quedar ti con él. No, me non hai tomates de sobra na casa. Porque non Que pasa que... Porque me olvidei, home. Entre Traigoche tanto- para a semana. Traigoche outro. o deste Claro, xa que non. desta semana. Nós temos tomates hasta septiembre. Non hai problema, vas ter tomates, home. Mira, está bonita, está quedando bonita. Sí. Sí. A ver se son capaz de facerlle unha P de pulpo. Ponlle unha E de eclipse. Mira, vouche dicir unha cousa. Porque agora vamos a Pintala. pintala, vale? Entonces, sempre se pinta antes e por faixelle burato. Botácheslle un pouco de pimentón. Botelle un poquinho, se non o biches, mientras Sí, sí, bailábamos era pimentón. Sí. Así, vou coller un cachiño de papel, déxeme coller un cachiño, que non collín a brocha. Valle ben o polvo, pimentón, xa lle botaches antes Home, tamén por sí, dentro. sí. Aí vai. Moi ben, olvidouse da brocha, entón Olvídeme da brocha, pero non pasa nada. Sempre hai recursos. Sí. Hai Isto de xente toda a vida. que pinta xa co garfo, na máis. Tamén, sí. Si Pasa que- é máis fácil, se é máis plana. Claro. Aí vai. Facémoslle así. Primeiro pintamos, despois facemos o buraco. Pois facemos o buraco, sí. Pa qué? Pa que non se nos selle, porque moitas veces ao ter o huevo, pintamos e por sellese, e olvídate. E entón agora facémoslle así, facémoslle un buratiño, Aí. aí, e agora marcámosla un pouquiño para que... Falle Respire. Falle a pé, avísame para ir ao forno, porque marcho con... Feito. Jules, veña. Wow, cos temados do eclipse solar, Buah. Bueno, tienes que botar isto que ten que callar, Mira, Tortilla. xa está ca chistorra mesturada. Vamos a botar unha capiña que temos que estirar ben. Buah. A ver se nos dá, pa. O sea, non a botas toda de golpe, vas No, botando no, no. así. Botamos así e agora aquí Ah. vamos a meter o queixo. Ah, despois tápala, vale. Claro. Que boa idea. Que boa idea. Claro, como se fora unha tortilla rechea. O que pasa é que me parece que collín... Parecíame que era moito recheo e collín unha tixola grande. Pero bueno, malo será que non salga, Vale, mal será. E agora Mañá que vai o facemos, eclipse, ten que salir todo. Home, sale todo, home.
Eu teño moita curiosidade por saber que pasa co bicherío, que sei que os animales Oh, o sufren moito. non é unha parvada, sei que No, no. os grilos volvense tolos. Os grelos. Os grelos volvense tolos. Os grilos. Os grilos. Os E grilos. os cas. E os cans tamén. E nós un pouco seguro que tamén. Veña, vamos notar todo aí. Oye, callarán 3 minutos, porque isto vai Sí, acabar. xa pode, porque xa a mí xa me cheira churruscado, chamuscado Sí. por baixo. Cheira a churruscao, Sí. sí. Me cago na leche. Queimouse, no, queimouse. Espera. Queimouse cierto. Queimouse. Sí, Vamos a mollar un pouco aí. queimouse. Sí. Aí dá la volta. Queimouse. Bueno, xa estamos. A ver, Bueno, non foi pa tanto. Aí está. Está ben, Que che non? dera que se queimara de todo, eh? Non hai drama, o sea, está ben. No, está ben. Está un ben. pouco chamuscada, pero Pero bueno. bueno, chamuscado vai estar a lúa mañá, vai te las costas, en plan, me cago. Boa. Vai, ya. Estou ilusionado, eh? Sí, eu tamén. Non estaba, pero fun ao curso e ilusioneime. Mira, Begoña, vamos meter a tua empanada no forno e despois vou falar co público a voltas co prato. Venga. Tempo, temperatura. Por máis ou menos 35, 40 minutos a uns 180, 190 grados. 35, 40 minutos, 180, 190, máis ou menos, non? Sí, Veña, e queda perfecta. vamos con Amparo de Zas, vente por aquí, vamos. A ver, Amparo, Que pesou. Que pesou. rapidamente. Dime. Vendo que biches aí, tes algunha favorita ou ainda non? No. Unha idea, pero hai que probala. Tes unha idea, pero eres máis de chegar ali a probar, non? Sí. Eu sou Xa. moito de probar. Bueno, a ver, ao que lle gusta comer é normal, non? Vamos con Begoña, veña, vámonos ver de preto. Un aplauso para Amparo de Zas, que está con nós, vamos falar. No voltas co prato. Ali. Sí, tira. Vamos con Begoña, va. Bueno, querías algo especial. Por aquí, Vamos Amparo, a por ver. aquí. Dime. Por aquí. A ver, que? Ves? Como Vente quedou? por aquí, Que che Amparo. parece? Vai, moi ben, moi Ten ben. boa moi ben. pinta. Sí, Amparo moi xa non me fixo caso. ben. A ver, o que che fa o caso, Sí. fa. É que se non ti enfadas. A mí me enfada de... Empanada de polvo, pimento e queixo. Pimento de Vamos arbón, alá. queixo de arzúa. Así. Aí, Wow! mira que bonita. Wow! Finiña. Sí. Mira aí para que se vexa ben. Aí vai. Señoras, señores, un aplauso para a maravillosa Begoña Vázquez do Ríos. Sí. Vamos con Xulio. Se chamuscou por este lado tamén. Por ese A lado. ver. Ai, para, Amparo, que manía tens de despejarte de min, eh? Home, A ver, no, a ver, hombre, non me despejo de ti, Tens unha manía de Vamos. despejarte de No, min? Vamos. Veña, sí, dale. veña. Aí quedou Ole. ben. Aí, ese sí que quedou Qué ben, bonita, Jules, qué bonita. Un poquinho aquí. Ule ben, eh? Ule ben, Ule verdad? moito. Sí. Sí, ule a chistorra, está, verdad, mestura de Sí. chistorra con queixo, sí, sí. E además botamos ya toda. Moi ben. Vamos a cortar así unha ración. Boa. Oh, é E xeneroso. agora, co queixiño, esperemos que fundira tamén. Oh, por dentro. fundeu. Mira que maravilla, eh? Pois, señoras, señores, tamén lle damos un super aplauso a Xulio Mato del Río. Callou xusto, eh? A coleta de Seidres. Vamos a probar. Vale. Vamos a probar. Vamos aquí. Ui. Ai, Amparo de Zas. Veu probar receitas para o Eclipse, receitas faciliñas, sinxelas, para que mañán poidades ir ao Eclipse. Cando queiras, Amparo, vai dando, nós repartimos cartiños. Vamos alá. Cuidado, está Vamos ir a quente, Castro de Rei. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Ana María, Hola, buenas tardes. todo ben? Todo ben? Vale, Un pues- saúdo para Julio e Begoña. Hola, Hola. aquí está. Gracias. Aquí estamos dous. Pois mira, imos ir coa pregunta de concurso, xa sabes que son 3 opcións, só unha é correcta. Vamos coa pregunta. Vamos alá. Nervios, tensión. Que importante acontecemento terá lugar mañá? A. Un eclipse total. B. O Día do Apóstolo. C. Un concerto de Pili Pampín. Un eclipse total. Ai, depende de onde estés. Estou en Castro Sillera, de no. Rei. Vale, marcamos eclipse total. Resolvemos. Eclipse total, un aplauso. Moi ben. Gracias. Pois, Ana María, mandámosche un bico enorme. Xa sabes que este é a tua Igualmente, casa, para parabéns. todos vos. Podes vir cando queiras, vale? Vale, Veña, gracias. hasta loguiño. Chao. E chegou un momento de Amparo de Zas que está aquí con nós probando unha empanada con garfo a coitel. Cuidado, Dios. Cuidado. Bueno.
Parabéns aos cociñeiros, imos alá. Amparo de Zas, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato da televisión de Galicia? Pois... Xulio. Xulio Mato, coa súa tortilla de chistorra. Señoras, señores, pásenlo ben mañán vendo Eclipse. Nós mañá non estamos, volvemos o xoves, pero queden agora co Telexornal Serán da Televisión de Galicia. Un bico, chao, chao.